Bueno, gracias, alcalde. Eu creo que bos días a todos e a todas. Creo que o alcalde ten explicado moi ben o traballo e a implicación que dentro do Concello de Pontevedra levamos feito dende que comenzou esta pandemia. E neste punto eu quería engadir unha felicitación, un agradecemento pois, de todo o goberno municipal, tamén o esforzo que están facendo os propios empregados e empregadas públicas do Concello de Pontevedra, que levan facendo un traballo impresionante, moi por encima do exixible, dando mostras da súa solidaridade, non? Tal como decía o alcalde, a pandemia condicionou totalmente a nosa folla de ruta neste Concello como no resto das administracións e fixo que tuveramos que adaptarnos ás novas realidades provocadas por esta situación con dúas premisas básicas, non? Que todo o mundo tivese atendidas as súas necesidades básicas e tamén que nadie quedase atrás. E así se puxeron en marcha pois, unha serie de programas ou se reforzaron xa os existentes, non vou a reiterarme porque xa os comentou o alcalde. O Concello chega e intenta chegar ata onde poida, incluso asumindo competencias e costes que non lle corresponden, pero que non vamos a andar discutindo ahora con outras administracións porque o importante é que aqueles cidadáns que necesiten axuda poidan atopala, non? Tempo haberá logo para facer balances, non? Fixos un esforzo moi importante ao longo de todo o ano 20, no que levamos de 21, en reforzar os servicios sociais, tal que como comentaba Miguel, con unha serie de actuacións que xa son de todos conocidas e que van a estar na páxina que hoxe se presenta, incluir ou engadir simplemente que tamén no ámbito do deporte, que foi un dos sectores moi castigados, que está sendo moi castigado durante esta pandemia, pois se puxa a disposición dos clubes, por exemplo, máis de 1,2 millóns de euros no último ano. Bueno, todas estas cousas xa veñen a completar agora coa posta en marcha do plan Supera 21, un plan que recolle como unha das medidas importantes pois a concesión de subvencións para a adquisición de ordenadores para as familias con alumnos menores de edad ata bacharelato en centros de ensino público. E por que estas axudas? Bueno, porque dende a Consellería de Educación e dende o Goberno valoramos que, por un lado, a sociedade está en plena evolución hacia unha sociedade da información na que este tipo de tecnoloxías hoxe son imprescindibles. E porque esta pandemia, ademais, provocou un gran impacto no sistema educativo e os centros vínose abocados a buscar alternativas na utilización de plataformas digitais para que os alumnos e alumnas non perderan o curso ou seguiran o ritmo do curso. E esta situación mostrou unha fenda digital importante cun acceso moi desigual por parte dos alumnos ás novas tecnoloxías que, dende o Concello, tentaremos corrixir acordando establecer esta liña de axudas para garantizar un acceso máis equitativo e máis igualitario de todo o alumnado. O obxecto, para entrar en materia, é financiar a adquisición de ordenadores para o alumnado menor de idade co obxectivo de promover a igualdade de oportunidades, paliando a situación desta crise sanitaria e reducindo a fenda digital. A partida terá un orzamento de 400.000 euros e a cuantía da axuda será de 400 euros por unidade familiar. A porcentaxe subvencionable poderá chegar ata o 100% do custo de adquisición con ese límite máximo de 400 euros. Estas axudas están exentas do IRPF e subvencionarase, como decía, a compra de ordenadores realizada e pagada dende o período de tempo que vai dende o 14 de marzo de 2020 ata o 21 de decembro de 2021. Os beneficiarios serán as familias empadronadas en Pontevedra con fillos menores de 18 anos matriculados no curso 2021 en centros de ensino público. O importe máximo anual que permitirá acceder ás axudas se fixará tendo en conta o número de membros da unidade familiar e a renta desa familia utilizando como elemento ponderador o salario mínimo interprofesional adaptándonos ás súas circunstancias. O criterio para determinar a orden de preferencia será o da renda familiar e no caso de non existir ingresos computarase como tales só a efectos de cálculo o subsidio da risga. As mulleres vítimas de violencia e os grandes dependientes terán un tratamento especial dentro destas axudas e o prazo de presentación será de un mes dende que se publiquen no boletín. Como decía Miguel, estamos traballando ahora precisamente en axustalas
coa idea de que, se non este próximo luns, o seguinte poidan ser levadas á Xunta de Goberno, polo que a previsión é que se poidan empezar a presentar solicitudes a partires do mes de marzo, creándose un equipo especial de traballadores do Concello adicado a sacalas adiante para axilizar toda a tramitación. E dicir, por último, que en caso de necesidade, en caso de que non chegue con esa cantidad de dinero, de cartos, haberá unha lista unha quenda de espera e intentaremos, bueno, que ampliar a dotación para cubrir todas as necesidades. Trátase, como decíamos, de rachar coa fenda digital, acercar as novas tecnoloxías àquelas que máis as necesitan e de aportar solucións a un problema que vense dando, que é a necesidade de utilizar plataformas para as clases no ensino público. Creemos que vai na liña, esa liña de axudar as persoas, de que ninguén se quede atrás e de englobar un paquete de actuacións que vayan, pois, deso, dende as axudas de benestar social ata esos investimentos moi importantes que se van a facer ao longo de todo o ano 21 e 22, probablemente tamén, que servirán, bueno, pois, para dinamizar a economía de Pontevedra. E pola miña parte... 400 euros por unidade familiar. Sí. Hai máis dun fillo, non se contempla que pode haber todo o que é máis... Sí, claro, aí sí. Será según o número de ordenadores que se necesiten na unidade familiar, claro. Entón será 400 euros por cada ordenador da unidade familiar. Non sei se me expliquei moi ben, pero é así, é dicir, que se hai nunha unidade familiar se necesitan 2 ordenadores, pois evidentemente optarán a dúas subvencións, dúas axudas. Entón, 400 euros por fillo. Claro, sí.